Actualmente, debido a la delicada situación económica que atravesamos, los gobiernos deben hacer especial hincapié en las políticas de empleo para así ayudar al gran número de personas que se encuentran sin trabajo. Este es el caso concreto de Porriño y así nos lo explica el concejal de Empleo y Formación, Alejandro Lorenzo. O que intentamos conseguir non é a través da Consellería de Emprego e Formación abarcar as tres áreas que poden abarcar neste caso as tres áreas como son formación, empleo e autoemprego. Incidir na nosa bolsa de emprego en buscarlle alternativas de emprego a xente desempregada, incidir nas empresas buscando as distintas ofertas que poden ter, formar a esa xente que está nas distintas empresas ou que pode entrar nesas empresas para que collan unha mellor competitividade a hora de poder competir con outros usuarios. O que intentamos con distintas formacións e distintas búsquedas de emprego diarias. Parte importante de estas iniciativas de empleo son las empresas. El Concello de Porriño tiene una relación directa con estas para conseguir nuevas oportunidades a los desempleados. Tampoco se olvidan del autoempleo. Incidir tamén no autoemprego. Autoemprego na que decir que nestes últimos 4 meses conseguimos a través do noso asesoramento na oficina, na Consellería de Emprego, que se deran de alta 17 empresas novas. Iso creo un logro importante, incidir no autoemprego e na nova creación de empresas, así como tamén a consolidación das empresas existentes, que creo que traballar cas empresas diariamente é unha das bazas importantes para conseguir futuras ofertas de emprego para os nosos desempregados de Porriño. Porriño es uno de los pocos concellos que cuenta con aulas específicas y completas dentro del centro de Torneiros, donde se imparten cursos de lo más variado, desde cocina hasta jardinería, pasando por atención sociosanitaria. La formación es para Alejandro Lorenzo la base. Cando viu o inspector da Xunta de Galicia para homologar as aulas que homologamos este ano, que foron 27, dixo que o Concello de Porriño tiña que ser o exemplo para todos os concellos limítrofes e non limítrofes no referente á formación, porque quedou abrallado, que podamos ter aulas como sociosanitaria, aulas como energías renovables, atención al cliente, diferentes que temos para as distintas actividades que poden salir sobre as novas tecnoloxías, peluquería, unha cociña que dá gusto vela. Creo que son instalacións que son punteiras en Galicia a hora de formación e, como antes decía, para min é moi importante a formación que se pode dar aos nosos usuarios para coller esa maior competitividade a hora de acceder ás ofertas de traballo existentes. La última iniciativa llevada a cabo desde esta concejalía da un paso más en la ayuda a los desempleados. Se trata de un boletín de empleo en papel y también disponible en la web, donde recopilan todas las ofertas de trabajo publicadas en los distintos medios. O que quixemos facer neste ano 2011, a principio xa en xaneiro, xa levamos traballando desde novembro do ano 2010, foi a poñer un pouco máis en actividade a nosa oficina, que se chama Por Emprego, na que fixemos tamén unha páxina web para dar distintos servicios, para os usuarios poidan acceder ca mesma páxina a todas as accións que podamos ter na nosa oficina, así como tamén os boletíns existentes, cas distintas ofertas que podremos recalar nos distintos periódicos, nas distintas páxinas web ou nas que poidan salir das distintas administracións, para que a xente poida acceder á páxina web e mirar as distintas ofertas de traballo que existen. Ao mesmo tempo poden ser a través da páxina web ou in situ tamén aquí na nosa oficina. Si quieren consultar las ofertas de empleo o necesitan algún tipo de información al respecto, la página web es www.porremprego.org.